Díxeno desde sempre, e non me cansarei de repetilo, non aspiro a presidir a Deputación de Lugo. O candidato á presidencia da Deputación de Lugo polo Partido Socialista en estas eleccións municipais locais do ano 2019 é, sin ningún tipo de duda, nin fisura Darío Campos Conde, actual presidente da Deputación. Pola miña parte, non teño a ningún tipo de, de, de interés ou de expectativa nin de plantexamento de pretender ser o presidente da deputación e creo que o podo decir con bastante credibilidade despois de que se me imputase a intención de ser diputado nos congreso, de ser senador todas as intencións e sempre dixen que quería estar en lugo e que quería que o meu, pois a miña adicación política, o meu compromiso político radicase no plano local para antepoñer os veciños por encima eh, das cuestións personales, das cuestións eh, orgánicas eh, propias da propia organización en esta legislatura. Unha legislatura eh, anómala, unha legislatura irregular eh, e inesperada, certamente, non. Pero unha legislatura que todo o mundo temos a seguridade de que non se vai a repetir. En primeiro lugar, porque eh a corporación vai estar composta, como dicía antes seguramente, polo Partido Popular, polo Bloque Nacionalista Galego e polo Partido Socialista. Partido Socialista que estamos dirixindo e desde o que estamos traballando con de verlas con, con moitísima mesura, con moitísima prudencia para para reforzar o noso posicionamento na propia corporación provincial e polo tanto para ter menor dependencia de chegar a acordos para para gobernala. Non? Bueno, pois pues eso todo dispuxo a diputación, o goberno socialista. Millóns de euros para construir centros de da terceira idade, tramitacións administrativas que xa a xunta empezou aí a confundir, non fago por aquí, fago por ali, bueno, conseguimos os permisos para poñerle en marcha todo eso, evidentemente a vontade política para facelo, pero, iso, bueno, pois para que non sea máis áxil facelo, en vez de contratarlo a un de fora, como temos na casa, eh, pois que non lo faga, que é suplusa, encargámoslle que non lo faga a suplusa. E suplusa fixo, construiu unha serie de residencias, unha serie de edificios que unha vez acabados, lle dixo á diputación que puxo os cartos, non, non che dou as chaves para entrar en ese, en ese edificio. E a xunta que non ten obra, nin arte, nin parte en todo isto máis que os papeles, é dicir, que sería que enxe dá o papel para dicir si, sí, isto pode funcionar legalmente, leva anos, mareando a partiz, e leva obstaculizando que se poidan abrir as residencias da terceira idade. Por lo tanto, é unha certeza que o Partido Socialista no goberno da Diputación impulsa e cree a apertura das residencias da terceira idade. Pero por se alguén tiña alguna dúbida das obstáculos que presentaba o Partido Popular abrazado ao transfugismo do diputado non escrito, cando viron que non eran capaces de paralizarnos política nin administrativamente, pese a súa actitude de confrontación e de obstaculización permanente, foron o xudgado a recurrir as contratacións, a recurrir a tramitación da apertura das residencias. E quelles dixo o xudgado? non, non teñen razón. As residencias están abertas e abertas van a seguir. Non hai orzamentos sin que o presidente da Diputación faga unha proposta de orzamentos á corporación. E non hai plan único, e non hai plan de estradas, e non hai plan de residencias, e non hai plan de emprego, e non hai plan de servicio de axuda no fogar se non hai proxecto de orzamentos na deputación. E para que haxa proxecto de orzamentos, o presidente o socialista Darío Campos ten que presentar o pleno da corporación unha proposta de orzamentos, co cal o pai do plan único é Darío Campos Conde. Plan único eu invito eu invito aos, eh, ao público que nos está vendo, que nos está escoitando, que revisen as actas ou que revisen os vídeos dos plenos. A ver cando levantaron a mau os grupos da oposición a favor do presuposto no que se recollía o plan único. Aí está a paternidade. A suplusa actualmente está sin... É dicir, non, non presta as súas funcións, polo tanto Claro, polo tanto se eh, non é produtiva. Eh, tanto, é non non gasto... aporta absolutamente nada novo. Tamén é certo que dende o goberno socialista de deputación iniciamos un camiño de, bueno, pois de de supresión de entes de organismos dependentes da deputación para introducilos para insertalos no que é a propia deputación, na dinámica que é da propia deputación e tamén a través de iso abaratar custes. Disolveuse o Inludes, disolveuse a Fundación TIC e o paso natural sería a disolución de su plusa. É dicir, é un ente absolutamente prescindible. É un ente que o Partido Socialista se goberna na Diputación de Lugo e coa maioría e a capacidade política suficiente para facelo, evidentemente vai a disolver como ten feito coa Fundación TIC e coa Inludes. tanto, eu seguirei no Partido Socialista e seguirei o servizo dos veciños e veciñas de Lugo. Na Corporación de, da Deputación, Depende do partido, estarei no espazo que, que, que me asignen os meus compañeiros e compañeiras. Se estou na, no, en San Marcos, estarei no goberno, porque vai gobernar o Partido Socialista, e, evidentemente estarei no goberno de Lara Méndez, no goberno do Partido Socialista, no Concello de Lugo, a partir do 26 de maio, porque vamos a gañar as eleccións, porque a cidadanía de Lugo é tamén consciente de que nos xogamos un modelo De, de, de deixade, de, de, bueno, de abandono, de desinterese pola cidade, que é o Partido Popular, que non fixo nada cando tuvo responsabilidades, ou o do Partido Socialista que, pese a todas as dificultades, tamén incidiu na transformación desta cidade e que saben que se nos dan o respaldo. Vamos a facer a segunda gran transformación de Lugo para posicionala na vanguarda das cidades, das súas dimensións, para posicionala tamén como unha cidade habitable unha cidade amable e polo tanto un escenario de oportunidades